O sector do conxelado e as carnicerías afrontan o outono con bon sabor de boca do verán. Agora chega o outono no que se agarda unha caída das ventas. Hai unha semana que o verán deixou paso ao outono, polo que son moitos os negocios que están a facer balance de como resultou o período estival. O sector do conxelado afirma que foi positivo polas elevadas ventas que se registraron. A verdade é que foi ben, foron uns meses que hubo bastante xente, hubo ventas, hubo moita xente, xente de fora, xente de aquí tamén. E ben, a verdade é que ben. E ademais vendeuse de todo, tuven pulpo de aquí, tuven moito produto e foise vendendo, sí, a verdade é que sí. Verán no que visitantes de fora de Galicia se achegaron a mercar no seu posto. Este ano eu notín moita xente fora de Galicia, o sea, que non era de Galicia, moita xente, moito turista, e máis non solamente para mirar, sino tamén para comprar. Estaban ademais en pisos de alquiler, cantidad deles, hoxe en día vese que hai vivienda donde hospedarse e veñen moito esta zona. Setembro xa foi de outro xeito e diminuíron as ventas, esta semana notou un descenso maior. Esta semana, desde lunes para aquí, e me imagino que ahora estas navidades pois iremos trampeando pouco a pouco. Hai máis gastos, entonces vaise repartindo máis a xente, vanse comendo outras cousas. Bueno, vai habendo xente, pero menos. Ao faltar tamén a xente de fora, pois tamén notase moito na venta. E apunta que nestes meses de outono e inverno mércanse diferentes produtos. Xa deixamos un poquinho máis o marisco aparte, pero bueno, temos o pulpo, e despois temos merluza, calamares, rape, raya, eso vai se vendendo moi ben, sí. Mentre se agarda a campaña do Nadal para incrementar as ventas pola demanda de marisco, polbo e de peixe. O verán tamén foi positivo para os postos de carne. El verano foi bueno, sí, hubo bastante turista. Vinieron con el bolsillo un pouco apretado, pero vinieron. Período no que o que máis se mercaba era pechuga de pollo, filete de ternera e as hamburguesas para os niños. E para comer, ir para a playa rápido. Comida rápida. Agora, coa chegada do frío, son outros os produtos que máis se piden. E hasta a temporada de cocido. Cocido, plato de cuchara, lenteja, fabada. E empezamos a vender costilla salada, chorizos. E coa vista posta no Nadal e no incremento das ventas que se producen neste período do ano. Os tres meses son buenos. Cando empieza a caer cuatro gotas e un poquito el frío, a gente sale máis a consumir este tipo de comida. Polo que en breve comezará a época do cocido e das lentellas.